Imos aprender a encadernar mediante a técnica do encolado. Iso vai nos permitir aproveitar tecidos, sempre que sexan máis ou menos naturais, con un certo porcentaxe de algodón ou un acabado con pelusiña, para que a cola se adira ben a eles, para confeccionar as súas propias axendas ou cadernos. O material que imos necesitar vai ser, ademais deses tecidos, pincéis e cola, gasa, tesoiras, pinzas, cartón ou bric e, por suposto, papel. Neste caso, o papel non pode ser reutilizado, queremos que todas as páxinas, todas as follas sexan viables, pero sí podemos aproveitar recortes de outros traballos, de outras manualidades. Nós imos a utilizar unhas tiras de 9 cm de alto e o que facemos é dobralas de unha en unha, unindo ben as esquinas, que coincida ben, que o acabado teña unha boa calidade, unha homoxeneidade. Unha vez que temos confeccionado feito este libriño igualado, colocámoslle unhas pinzas e poñémoslle cola por onde están dobradas as follas. Unha boa capa de cola. Aquí non vai haber grampas, non vai haber costuras. O único que vai manter unido o libriño é a cola. Por lo tanto, debe ser unha boa capa repartida de modo homoxéneo co pincel e colocámoslle a gasa, a venda por riba. Dámoslle tamén outra capa de cola a esa gasa para manter ben unida esta estrutura e deixámolo secar. Mentre facemos os outros materiais. Entón, para as cubertas, colleremos cartón simple, mellor non ondulado, ou bric, dúas tapas un poquinho máis grandes que o libriño, e pegámolo en riba dos tecidos, das teas. Cortamos os tecidos sobrantes, especialmente nas esquinas, como se fora a forrar un libro ou facer unha forma de sobre. Non ten que quedar un acabado perfecto, porque o papel o tapará, pero sí que é importante que as esquinas estexan ben rematadas. Collemos entón un tecido distinto para o lombo, pode ser algo que contraste, pode ser un vaqueiro, como sempre, con mesmo que un material o que a cola se adira ben. Colocamos unha tiriña de cartón do ancho do libriño, máis ou menos, no centro desa tira, no centro dese tecido, e ao lado colocamos as tapas. Encolamos o conxunto, pegámoslo ben, e dobramos, tamén con cola, e pegamos a parte alta e a baixa dese lombo. Collemos entón o libriño, que xa estará seco, e cortámoslle a parte de arriba e embaixo da gasa sobrante, de arriba e embaixo. A dos lados sí que nos vai ben para unilo, para pegalo, cousa que faremos dándolle pegamento á primeira e última folla. Pegámoslo ben contra as tapas e repetimos o mesmo no outro lado, para que quede igual. E, unha vez que este ben seco, xa está listo. A nosa propia axenda, caderno ou diario, edición personal, un perfecto agasallo, e todo feito con nosas mans. Se vos gustou, compartide e vémonos na seguinte.